Administración Provincial de Ourense y o Concello de Ourense. Un ano máis, celebramos este día 22 de marzo, declarado Día Mundial da Auga, e este ano temos a fortuna de poder coincidir precisamente a celebración, as actividades de celebración, co propio día 22 de marzo. E para nós, dende logo, é un placer, un gusto, contar novamente coa colaboración de dúas administracións que nos acompañan en todas as actividades que